As mariscadoras de Carril salvan coas súas propias mans o pouco marisco que lles queda. Durante esta xornada estiveron a retirar da praia da Compostela kilos e kilos de alga que estaban a asfixiar o seu marisco. Cos últimos temporais estragando parte do produto, as súas zonas de extracción quedaron prácticamente sen recursos. Que tal, saudos? As mariscadoras dan por perdida a tempada de Nadal e piden á Xunta que acepte o seu cese de actividade ata o vindeiro ano. Dentro dos minutos ampliamos. Primeiro titulares. Aumenta o gromo de coronavirus da unidade de urxencias do Montecelo. Son xa 9 os traballadores afectados, todos eles permanecen en corentena. A Conselleira do Mar mantivo un encontro cos presidentes das federacións de confrarías. A xuntanza tiña como finalidade analizar os principais retos de administración e sector durante esta legislatura. O Concello da Pobra retira 8 palmeiras afectadas polo picudo, 6 delas nos xardíns de Valle Inclán e 2 nos xardíns existentes ao carón da Casa da Cultura. A Deputación de Pontevedra e o Concello de Meis van mellorar o acceso ao campo da Feira do Mosteiro. A actuación responde a unha bella demanda dos veciños fartos das constantes inundacións no inverno. A pontevedresa Carmen Quinteiro foi seleccionada como unha das mellores mestras de toda España. Profesora do Colexio da Xunqueira 1 e unha das finalistas na cuarta edición dos premios Educa a Banca. Actualizamos a situación do coronavirus na nosa contornas. A COVID-19 deixa unha nova vítima mortal na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Trátase dun home de 85 anos que estaba ingresado no Hospital Montecelo. O varón presentaba patoloxías previas. Con el son xa 22 as persoas que perderon a vida nesta área polo coronavirus. En canto ás cifras, o Sergas confirmou hoxe 667 casos nesta área, 18 menos ca onte. Así a todo, nas últimas 24 horas, contabilizáronse 35 novas altas médicas e, polo tanto, a cifra real de novos contagios ascende hoxe a 17. Os datos dos hospitalizados mantéñense estables. Esta área conta con 22 doentes ingresados, 15 deles atópanse en planta, 13 no Montecelo, un no Quirón Salud Domínguez e outro no Hospital do Salnés. As persoas restantes evolucionan na unidade de coidados críticos do Montecelo. O que si se reduciu hoxe foi o número de PCRs realizadas, xa que se pasou de 1.225 na xornada de onte a pouco máis de 450 na de hoxe. Os datos nos concellos tamén baixan. Pontevedra confirmou hoxe 281 positivos, 17 menos que onte. En Poi, entre tanto, os casos ascenden hoxe a 36, un menos que onte. E nos casos activos de hoxe inclúense os traballadores de urxencias infectados pola COVID-19, unha cifra que ascende xa a 9. Segundo confirmou hoxe o Sergas, o protocolo COVID mantén en corentena estes 9 profesionais do Servizo de Urxencias do Montecelo. En concreto, 6 deles son facultativos, un é médico interno residente e outros 2 son profesionais de enfermaría. Todos evolucionan tras realizárselles en pasadas datas as probas preventivas pertinentes. Cabe salientar que non foi necesario illar a ningún unha planta do hospital, xa que, segundo informa a Sanidade, os contaxios tiveron lugar fora do Montecelo. E boas novas sobre a pandemia na comarca do Salnés. O número de positivos baixa en prácticamente todos os concellos. Tamén a cifra global dos 170 casos activos de onte, hoxe a cifra sitúase nos 153. Boas novas que nos poden estar achegando ao final das restricións. As últimas 24 horas deixan un bo balance da pandemia na comarca do Salnés. A área sanitaria informou que dos 170 positivos de onte, hoxe hai 153. Son 17 casos activos menos que representan baixadas en prácticamente todos os concellos da comarca. So Grove rexistra un caso a maiores pasando dos 5 de onte aos 6 de hoxe. Hai ademais 12 persoas que están en seguimento. A Illa e Ribadumia teñen o mesmo número de positivos, pasando dos 5 aos 4. En Meaño non houbo cambios nas últimas 24 horas, manténdose os 7 casos activos. O maior número de contaxiados segue a rexistrarse en Vilagarcía. 8 veciños recibiron a alta e coñeceuse un positivo máis, polo que o balance pasa dos 58 de onte aos 51. En Sanxenxo mantéñense os 27 positivos, cunha alta e un novo contaxio. Ademais, hai 44 persoas en seguimento. En Cambados están controlando a evolución de 47 veciños, pero polo de momento son 21 positivos, despois de rexistrar 3 altas. En Vilanova foron 4 persoas as
persoas curadas, pasando dos 23 casos activos aos 19 na xornada de hoxe, con 40 en seguimento. Finalmente, en Meis o balance tamén foi positivo. Dúas altas baixan os positivos ata os 14, con 28 persoas en seguimento. Estas boas cifras mudan o calendario de reunións da Comisión de Seguimento da Pandemia na comarca. A toda agora reuníanse os mércores e os venres, un encontro que pasará a ser semanal os martes pola tarde. Hoxe estaba previsto que se reuniran para avaliar a situación e as conclusións que se trasladarán mañá aos concellos. De seguir así, non se descarta que se comecen a levantar as restriccións que agora mesmo están activas en Meis, Sanxenxo, Cambados, Vilanova e Vilagarcía. Bueno, e o Concello de Vilanova quere plantar de cara á pandemia dende a concienciación. O goberno local vai organizar charlas sobre o coronavirus nos colexios para que sexan os propios alumnos os que trasladen as mensaxes nas súas casas. Destas charlas encargarase a psicóloga municipal. ¿Cómo podemos tratar de concienciaros más? Bueno, pues vamos a hacer una cosa que nos dio éxito cuando fue el tema de los cinturones de seguridad y todo eso, que es ir a los colegios. Que los niños lleven el mensaje a casa. Vamos a pedirle a los niños que sean en eso más conscientes que somos los adultos, y la psicóloga va a recorrer los institutos y va a recorrer los colegios dando charlas a los niños, como se hace sobre el reciclado, sobre lo de usar cinturones de seguridad, sobre todo eso. Vamos, digamos, a atacaros desde el punto de vista de que los niños lleven la conciencia a casa, que aparte así aprenden normas sanitarias que le quedan para toda la vida, ¿no? E un novo falecido eleva a 7 as vítimas mortais por COVID-19 na área sanitaria de Santiago e o Barbanza dende que comezaran os abrochos. Trátase dun home de 88 anos que permanecía ingresado no Hospital Clínico de Santiago e presentaba patoloxías previas. Os casos activos sitúanse en 527, un menos ca onte. Descende tamén o número de hospitalizados de 34 a 31, dos cales 5 permanecen na unidade de críticos. Nas últimas horas rexistráronse 30 novas altas, cos que o número de doentes curados dende o inicio da pandemia é de 3.351. As PCR realizadas ascenden xa a 80.541. Viamos ao comezo do informativo. Situación crítica que están a vivir as mariscadoras de Carril. Durante esta xornada estiveron a retirar da praia da Compostela kilos e kilos de algas que estaban a asfixiar o seu marisco. Os temporais das últimas semanas deixaron as súas zonas de extracción prácticamente sen recursos. Dan por perdida a tempada de Nadal e piden á Xunta que acepte o seu cese de actividade ata o vindeiro ano. Os problemas non deixan de sucederse para as mariscadoras da agrupación de AP de Carril. Os continuos temporais afectan con dureza as súas zonas de extracción e as deixan prácticamente sen recursos. O último tivo lugar estes días provocando que a praia da Compostela amecera cuberta cunha gran cantidade de algas. Nos levamos desde enero, febrero deste ano con unha situación bastante precaria porque temos unha reducción moi grande do recurso debido a riadas, aos temporales que hubo en enero e febrero, e ora os xoves hubo unha cicloxénesis explosiva e parece ser que está a playa chea de esterco e parece ser que matou algo de marisco. A asociación estima que na praia se perdeu un 98% da ameixa babosa e un 80% do berberecho, e no lombo un 70% de xapónica e un 98% de berberecho. A situación é tan crítica que xa dan por perdida a campaña de Nadal. A campaña de Nadal está xa casi perdida polo tema do que te dixen antes dos temporales que tuvemos en enero e en febreiro deste ano. Quedou o recurso moi mermado. Estuvemos aguantando porque temos que sembrar, temos que limpiar, pero ahora mismo estamos en proceso de solicitar un cese de actividade porque a campaña está xa perdida e con isto ahora máis ainda. O cese de actividade xa foi solicitado pola asociación á Consellería cos informes dos biólogos. Segundo o presidente, o futuro do produto depende desta parada. Aquí botamos 80.000 euros de semilla, temos un desove de birbiricho bastante bo, pero ainda non dá talla, hai que esperar. Entón, na primavera esperamos empezar a traballar, pero todo depende de si a Consellería nos quere cerrar a zona, o sea, nos avala cerrar a zona, según os informes dos biólogos, claro, que hubo moita mortandade que o recurso ahora mismo non dá para traballar. A situación é tan crítica que os mariscadores se están dedicando estes días a limpar a praia sen poder extraer a ameixa e sen obter beneficios. A única solución pasa porque a Xunta aprobe o cese da actividade e así deixar descansar as zonas, que o produto creza e volver na primavera con abundancia de ameixas.
Pois máis actualidade deste sector, a Consellería do Mar mantivo un encontro cos presidentes das federacións de confrarías para analizar os principais retos de administración e sector durante esta legislatura. A reforma da política pesqueira común ou lograr o relevo xeracional son só algúns dos retos de futuro para a pesca do país. Tras revalidar o cargo como conselleira do Mar, Rosa Quintana iniciou os contactos cos presidentes das federacións de confrarías para analizar os principais obxectivos durante esta legislatura, entre eles a reforma da política pesqueira común, o novo Fondo Europeo Marítimo e da Pesca, así como as consecuencias do Brexit para a pesca galega. Ademais de abordar o relevo xeracional, no encontro analizaron a necesidade de impulsar a colaboración entre sector, administracións e científicos para contar con argumentos á hora de defender os nosos intereses ante as institucións españolas e europeas. Ademais dos aspectos medioambientais, a toma de decisións relativas á pesca ten que ter presentes os aspectos socioeconómicos da actividade e o que supón para Galicia. Os representantes das confrarías transmitiron tamén as súas inquedanzas á titular de Mar e quedaron emprazados a novas reunións para seguir trazando a folla de ruta do mar de Galicia. Máis asuntos de actualidade, encontro cordial entre o bipartito de Cambados e o BNG cos orzamentos do ano que ven no primeiro plano. O Executivo local comprometeuse a enviar aos nacionalistas un borrador das contas unha vez teñan reunidas todas as propostas de todos os grupos da oposición. Esta era precisamente unha exixencia do Bloque para continuar coas conversas co goberno cambadés para un hipotético apoio aos presupostos do ano 2021. Ao mesmo tempo, a alcaldesa aproveitou para pedirlle desculpas ao líder do BNG, Víctor Camaño, logo dos ataques persoais contra del por parte dun familiar da socialista a través das redes sociais. Fátima Abal tachou eses comentarios de desafortunados. E nova concentración do persoal do Príncipe Filipe. Os traballadores volveron manifestarse hoxe fronte á sede da Deputación de Pontevedra para reiterar as súas demandas. Ademais, dende Comisións Obreiras anunciaron que mañá haberá unha reunión co director do centro. Para iso estamos aquí, para facer ver que queremos negociar, que queremos que o personal educativo e o personal dos outros colectivos do centro participen no comité de seguimento de COVID que hai, que para nada nos deron participación, en ningún momento se tuvo en conta a opinión do personal educativo, nin do personal de outros colectivos. Entonces, que se nos dé participación, que se nos escoite e que eu creo que as posturas e os plantexamentos que estamos facendo para nada implican botar abaixo o plan de contingencia que teñe montado, si modificalo, porque entendemos que debe ser modificado. Temos claro que a un problema sanitario temos que dar unha solución sanitaria, e iso non implica que o personal educativo non teña que facer as súas funcións tal e como dixeron cargos políticos desta Diputación, facéndolle creer á opinión pública que nós non queremos atender aos menores. Eso é unha auténtica mentira. Nós estamos para atender aos menores, pero a problemas sanitarios, solucións sanitarias. Cando hai que atender estes nenos, se necesita contratar personal, porque senón as unidades de convivencia, onde se está facendo educación, pois se sobrecarga o resto do personal e non se fai de maneira adecuada. Por lo tanto, hai que contratar. En vez de contratar personal educativo, nós o que pedimos é que se contrate personal sanitario e o personal educativo que siga realizando a función que lle corresponde. Os educadores están fartos de ter que realizar as tarefas que corresponden aos sanitarios, polo que piden á Deputación que reforce o cadro de persoal. Neste momento, o Príncipe Filipe conta con tan só 6 sanitarios, unha situación que se agrava polas noites cando non hai ningún sanitario operativo no centro. Por outra banda, os traballadores piden que se reforcen as medidas anti-Covid e que se lles proporcione máis material de protección. O persoal do centro e os sindicatos non descartan seguir movilizándose se mañá non consegue un acordo co director do Príncipe Filipe. E o Grove vai reclamar á Xunta o gasto das limpezas e desinfeccións dos centros educativos do municipio. A proposta foi aprobada pola maioría do Pleno, contando co apoio de Esquerda Unida e o BNG. O Partido Popular, pola súa banda, opúxose á medida. Dende o goberno local criticouse a xestión do inicio do curso por parte da Consellería de Educación. Acúsana de falta de comunicación e de impoñer aos concellos a aplicación dos protocolos anti-Covid sen contar con eles. Consideran que os gastos das desinfeccións non son competencia das administracións locais, polo que remitirán as facturas orixinadas á administración autonómica. Valoran, ademais, que o máis axeitado sería elaborar un convenio de colaboración cos concellos para prover os municipios dos cartos e poder garantir a desinfección dos centros.
Están vostedes vendo Canal Rías Baixas, continuamos nas novas do día. A Deputación de Pontevedra e o Concello de Meis mellorarán o acceso ao campo da Feira do Mosteiro. A actuación responde a unha bella demanda dos veciños da zona, fartos das constantes inundacións, inverno sí, inverno tamén. O proxecto vai superar os 300.000 euros. Este treito da estrada de acceso ao campo da Feira do Mosteiro en Meis adoita solagarse todos os invernos. Non é raro incluso que se corte o tráfico cando se prevén fortes chuvias. Para poñer solución a esta situación, a Deputación de Pontevedra e o Concello de Meis veñen de asinar esta mañá un convenio que busca dar resposta ás demandas dos veciños da zona. O proxecto supera os 300.000 euros, dos que o 70% os achega o organismo provincial e o 30% o Concello. Ademais de solucionar os problemas das enchentes, levarás a cabo unha mellora integral do espazo cunha plataforma de convivencia sobrelevada con zonas axardinadas e mobiliario urbano. A mellora inclúe tamén a canalización das pluviais, o soterramento das redes da telefonía e electricidade, a renovación de luminarias e a creación dunha contorna segura co obxectivo de da Deputación de darlle continuidade á actuación feita no campo da Feira da Vila. O treito obxecto desta mellora corresponde coa estrada EP 9402 e rolda os 250 metros de longitude. Trátase dunha vía con tráfico bastante habitual ao servir para moitos condutores de acceso á autovía do Salnés dende o centro da localidade. O proxecto sairá en breve a licitación. Máis cousas, o Concello da Pobra do Caramiñal procedeu esta mañá á retirada de 8 palmeiras, 6 delas nos xardíns de Valle Inclán e 2 nos xardíns que hai o carón da Casa da Cultura Raquel Fernández Soler. As árbores estaban afectadas pola praga do picudo. En total foron retiradas 8 palmeiras, 6 delas nos xardíns de Valle Inclán e outras 2 nos xardíns existentes xunto á Casa de Cultura Raquel Fernández Soler. Os exemplares que non lograron salvarse a pesar de que o Concello estivo realizando nos últimos anos un tratamento especial para tratar de acabar coa praga do picudo, representaban tamén un serio risco para as persoas que habitualmente transitan por estes espazos públicos. É un problema grave porque, os xardíns de Valle Inclán son, como todo mundo sabe, un espacio senlleiro da Pobra moi querido pola veciñanza e as palmeiras eran significativas dentro do seu ordenamento. Por desgracia, a medida que tomamos hoxe, cortáronse 6 palmeiras nos xardíns Valle Inclán e outras 2 no xardín de Raquel Soler. Segundo o alcalde, quedan xa moi poucos exemplares, a maioría femias, pero a intención do Concello é tratar de salvar as máximas que se poidan, a pesar do elevado custo do tratamento. Quedan moi poucas, quedan as femias, que son as que máis resisten a praga, e o tratamento para manter todas as palmeiras do Concello ten unha contía elevada, pero vamos a tratar de manter algunhas para que polo menos quede alguna palmeira dentro do que é o xardín, pero tamén hai que pensar que é un tratamento continuo todos os anos, non é máis aceitado, pero a día de hoxe a única forma de loitar contra a praga e intentar eliminar todas as que están, digamos, afectadas, porque senón sempre son un foco de dispersión da praga. Aí o problema que temos é que, claro, o Concello pode actuar nas que son de titularidade municipal, pero temos moitas outras que están entre nos privados e que o picudo ataque e despois expande dende ali, non? A actuación foi xestionada polo Concello a través dunha empresa externa contratada para a retirada das árbores. E a Corporación Municipal de Boiro vai celebrar este xoves o pleno de carácter ordinario correspondente ao mes de outubro. Entre os puntos a tratar na orde do día figura a aprobación dun convenio co Concello de Ribeira para a recollida de animais abandonados. A orde do día da sesión incluirá un total de 8 puntos, ademais da aprobación do convenio co Concello de Ribeira para a recollida de animais abandonados. No pleno acordaránse tamén os días festivos locais para o vindeiro ano. O resto dos puntos a tratar gardan relación con mocións presentadas polos diferentes grupos políticos que conforman a Corporación Municipal. ICE Boiro levará este pleno a solicitude da instalación de alumeado e o pintado de pasos de peóns ao longo da estrada C305, o seu paso polo municipio, así como tamén diversas melloras no centro de saúde do Saltiño. O BNG defenderá a construción de beirarrúas no lugar de Ferreiros e o Partido Popular reclamará a aprobación dunha lei a nivel estatal para combater a ocupación ilegal de vivendas. Tamén se debaterá unha proposta do Partido Socialista relativa aos sobrecustes nos gastos de limpeza e desinfección nos centros educativos do municipio derivados da COVID.
E o Grupo Municipal do Partido Socialista en Ribeira reclama que se estude a construción dun paso de peóns no vial que une a Avenida Rosalía de Castro coa rúa Alcalde Fernández Bermúdez, xusto na parte traseira da Casa Consistorial. Pero os socialistas, tras os cambios circulatorios levados a cabo na contorna, a raíz da humanización de varias rúas, vese necesaria a instalación dese paso, máxime cando se trata dunha zona empregada habitualmente polos peóns, ou será ademais a saída principal do Concello pola oficina de Atención Cidadá. E o Concello de Pontevedra estreou hoxe o seu particular quilómetro cero. Trátase dun monólito situado na Praza de España e que sinala o punto de partida de todas as rutas medioambientais e históricas do municipio. Unha iniciativa posta en marcha polas Concellerías de Promoción Económica e de Medio Natural. Ao longo deste ano, vamos a seguir no 2021, estamos pola labor de fomentar, como xa sabedes, os ríos, de non darlle a espalda aos ríos e de fomentar un turismo verde, un turismo sostible, non? Así que este quilómetro cero, dende este quilómetro cero, parte a posibilidade de facer senderismo de todos os sendeiros que van moito máis alá dos xardíns e dos dentro do casco urbano, senón tamén das parroquias. Este monolito está destinado aos visitantes, por suposto, aos turistas que recibe esta cidade para que coñezan mellor o Concello e non só o casco urbano, sino o conxunto do Concello, para fomentar ese turismo verde, sostible, que desgraciadamente a raíz desta pandemia quizáis todavía se teña potenciado máis e no que Pontevedra pode competir ao primeiro nivel, e tamén é unha iniciativa para que os propios cidadáns de Pontevedra desfruten dos seus espacios naturais e coñezan todas as posibilidades de roteiros que o Concello lles ofrece. Con este monólito preténdese poñer en valor as diferentes rutas do Concello, en total unha vintena de percorridos que se caracterizan por contar cunha gran riqueza natural e histórica. Todos os que se acheguen ata aquí atoparánse cun código QR que enlaza coa web da Concellería de Desenvolvemento Sostible. Nela, os veciños atoparán toda a información detallada dos diferentes espazos polos que pasan as rutas, ademais da súa xeolocalización, extensión e grau de dificultade. Os taxistas de Pontevedra descubriron hoxe as últimas novidades en canto á mobilidade ecolóxica. Varios representantes deste sector acudiron a un evento automobilístico celebrado hoxe no concesionario de Renault. Nel presentáronse diferentes vehículos eco e outro adaptado a persoas con mobilidade reducida. O concesionario de Renault da Cea Caetano Fórmula de Pontevedra acolleu hoxe un novo evento automobilístico. Un acto no que se presentaron as últimas novidades en canto a mobilidade ecolóxica, en concreto 3 vehículos destinados ao sector do taxi. Hemos presentado un Megane Sport Tourer híbrido enchufable, combina una tecnología gasolina con un motor eléctrico que te da una autonomía, que es digamos que es un modelo que ellos buscan mucho, este tipo de modelo que antes se llamaba familiar, ahora se llama Sport Tourer, pero que sí que les da una ventaja a la hora de llevar personal y llevar también pues maletas o equipaje en general. Le hemos presentado un Megane, que ellos ya lo conocen, es el Megane nuevo, pero es un 5 plazas, un Berlina en diésel, que ellos ya lo conocen. Tenemos también una Logi, que es de la marca low cost de Renault, ¿no? Sería de Dacia, y también para los taxis lo buscan mucho. Es un motor gasolina, aparte tienen una tecnología que a ellos les gusta mucho, que es también combinada con GLP, con gas licuado. Eso te permite también unas etiquetas digamos de emisiones muy buenas y unos consumos muy bajos, ¿no? Un gasto de utilización muy bajo. Ademais dos representantes do taxi, no acto estivo presente tamén o concelleiro Alberto Ubiña, que quiso poñer en valor a importancia de mercar vehículos eco. E a verdade son as propostas que agardemos pois fructifiquen, non? Porque significa tamén un pouco pois avanzar nunha mobilidade pois moito máis limpa, moito máis sostible de cara a longo prazo. E dende logo, pois nada, dende o Concello a verdade é que agradecidos porque nos conviden e que agardamos que moitas máis empresas pois tamén se sumen a este movemento de novos vehículos preparados para esta mobilidade sostible. Caetano Fórmula anunciou hoxe novos descontos para o sector do taxi. Todos os taxistas galegos que queiran mercar un vehículo adaptado a persoas con mobilidade reducida contarán cun desconto exclusivo de 1.500 euros.
Máis asuntos. O Executivo de Ribeira vai financiar a contratación dun total de 15 alumnos do Obradoiro de Emprego de Cociña O Pote que se desenvolve na Escola Municipal dos Talarías situada no segundo andar do Mercado Municipal. O acordo que chegou á Xunta de Goberno local responde ao propósito de propiciar a contratación a tempo completo por un período mínimo de 3 meses de ata 15 alumnos cunha subvención fixa de 1.500 euros por traballador, ata sumar unha partida dotada con 22.500 euros. A contratación deberá se producir nos 15 días seguintes ao remate do Obradoiro, previsto para o vindeiro mes de novembro, despois de rematar o seu ano de experiencia formativa. E o Departamento de Servizos Sociais de Ribeira vai organizar un curso de mobilización e coidado de persoas dependentes. O curso, con 20 horas de duración, estará dirixido a persoas en situación de desemprego. O seu inicio está previsto para o próximo día 19 deste mes de outubro, desenvolvéndose en 3 xornadas máis, os días 21, 22 e 28 en horario de tarde, de 4:30 a 8:30 nas aulas municipais situadas na Rúa Colón. Mañá mércores abrirase o prazo de inscripción para aquelas persoas interesadas en participar. Só terán que presentar as instancias correspondentes na Oficina de Atención Cidadá no primeiro andar da Casa do Concello. O prazo de inscripción estará aberto ata o día 15. Imos agora ata o Concello do Grove, inda que non haxa festa do marisco este ano, dende a Asociación Engrobes poñen en marcha as Xornadas Marisqueiras, unha iniciativa para paliar os efectos económicos da suspensión da festa gastronómica. Con estas xornadas vanse promocionar os produtos do mar a través dos establecementos hostaleiros e hoteleiros. O Concello do Grove debería estar gozando nestas datas da súa tradicional Festa do Marisco, unha celebración que se tivo que suspender debido á alerta sanitaria provocada pola COVID-19. A cancelación supuxo un duro golpe para o sector pesqueiro e os pequenos negocios e establecementos da vila. Para compensar as perdas, dende a Asociación Engrobes poñen en marcha as Xornadas Marisqueiras. O que intentamos facer desde Engrobes e a través dos hosteleros, pois paliar un pouco eso, tratando de promocionar os nosos produtos, os mariscos e peixes da nosa terra, pois a través da restauración e intentando buscar un pouco a ocupación tamén para os hoteles, que nestas datas sempre estábamos cunha ocupación bastante alta e agora, debido a todo isto, pois non temos moita ocupación. As xornadas conta co apoio das administracións e de todo o tecido empresarial e hostaleiro do Grove. O evento suporá un pequeno impulso económico para a vila. Estaban cos brazos abertos esperando que isto tuvera continuidade, que non quedara aí estancado, porque se non se fai o evento da Festa do Marisco, evidentemente o pueblo do Grove sufre un parón moi grande, que durante esos 15 días hai un desarrollo de traballo enorme para todos e sin eso, pois o pueblo queda estancado. Entonces, claro, todo Dios colle cos brazos abertos que se continúe co evento e non que sea en menos escala, pero que haixa continuidade e que haixa, polo menos, que traballemos todos, que é o importante. Dada a situación actual, para poder levar a cabo estas xornadas é necesario cumprir coas medidas de sanidade, unhas normas que dende Engrobes aumentarán para garantir a seguridade do evento. E se lle dará a cada establecimiento as normas que hai que seguir, que xa todos o fan, e aparte deso, pois vamos a ter unha empresa de seguridade, unha empresa de 2 vigilantes jurados que van a andar polos establecimientos vigilando e controlando tanto que a nivel de hostelería se cumplan todas esas normas e dos clientes, que tamén forma parte de que os clientes a veces sin mascarilla, sin poñer o gel. As xornadas levaránse a cabo dende o 9 ao 18 de outubro. Nelas participarán a maior parte dos locais hostaleiros e hoteleiros do Grove. Os que se acheguen poderán gozar dunha ampla variedade de mariscos frescos e de calidade. A pontevedresa Carmen Quinteiro foi seleccionada como unha das mellores mestras de toda España. A profesora do Colexio A Xunqueira 1 é unha das finalistas da 4ª edición dos premios Educabanca, uns galardóns que poñen en valor a súa traxectoria profesional. Carmen Quinteiro figurasa como unha das mellores mestras de toda España. A escritora e profesora pontevedresa acaba de ser nominada á 4ª edición dos premios Educabanca. Este galardón é moi especial para todos os mestres, xa que son as familias e os alumnos os encargados de enviar as candidaturas. Uns premios que este ano contaron con máis de 1000 propostas. Ni me considero a mellor, nin que o meu traballo sexa o mellor, nin nada polo estilo, pero que che digan queremos, non? Que lles faga ilusión, porque isto xa che digo, é un premio que se convoca cada ano, pero que as familias son as que teñen que buscar información, cumplimentar un montón de formularios, estiveron meses
eu sempre presumo de que coñezo todo o que fan, coñezo as familias, os meus alumnos e alumnas, non. Non porque estiveron meses pedindo certificados na escola, cubrindo cousas e eu non tiña nin idea. Bueno, estou feliz, claro, estou feliz. E a verdade é que si, eu xa considero que o premio para mí xa está. A trayectoria de Carmen Quinteiro é xa coñecida na cidade. Tras máis de 20 anos educando aos máis pequenos, esta mestra ilusiona cada ano a todos os alumnos da Xunqueira 1 cun proxecto no que a natureza, a arte e as emocións son os 3 piares fundamentais. Aparte do que hai que traballar, que están aí o temario, o famoso currículo, eso tamén, pero partindo dese currículo buscamos non pequenas fisuras onde podamos entrar e divertirnos un pouco, porque senón é un pouco aburrido. Así a palo seco, os temas son un pouco aburridos se non lle das unha pequena volta. E para darlles a volta, sempre hai que preguntarlles ao grupo: isto como podemos facer para aprendelo mellor? Alguén ten algunha idea? E sempre hai ideas, sempre. A pesar de ser seleccionada como unha das mellores profesoras de España, Carmen está convencida de que o seu proxecto non sería o mesmo sen a curiosidade que demostran os máis pequenos nas clases, porque sen dúbida a curiosidade é o gran motor da aprendizaxe. Todo é obxecto de preguntar, saber, querer saber máis. Nós utilizamos moito a saída polo centro da cidade. Pontevedra ten a calidade de que podes camiñar por donde casi todo o espacio. Hai moita xente que está a traballar nas rúas e esos son os mellores mestres. Carmen asegura que este recoñecemento foi moi gratificante para ela porque con el sentiu unha vez máis a complicidade das familias. Esa complicidade a mí como mestra me dá máis seguridade porque que haxa un premio non vai cambiar a miña forma de facer as cousas, pero si cando poda ter medo ou haber algo que me diga, venga, vai, que sí, que xa che dixeron que se podía, entón, bueno, eu o premio xa o teño, por eso che digo que xa está, eu xa sei que se pode seguir por aquí. Entón o resto é chulísimo, o vivilo, é maravilloso, pero o meu premio xa o teño. Tras converterse nunha das finalistas, Carmen terá agora que enviar os seus méritos, que serán valorados polo Comité de Baremación. Finalmente será o 10 de xaneiro cando se dé a coñecer o nome do mellor docente de España, pero independentemente de quen o consiga, Carmen sempre será a gañadora para eles. Chegamos así ao remate das novas do día. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado chega a información do tempo. Graciñas pola súa atención. Adeus.